Que tal? Boas tardes, saúdos desde Culleredo, benvidos a este resumo do Campeonato de Galicia Elite Sub-23. Unha cita a desta xornada na que se poñían en xogo dous títulos, a Coroa Elite e a Coroa Sub-23. Ia acollendo ambiente a localidade, os ciclistas apurando eses instantes antes de enfrentarse aos case 120 km de proba, 118 exactamente, que levaría un deles a proclamarse campeón galego de fondo en estrada. O equipo ciclista Cambre Caeiro sería o encargado nesta ocasión da organización do campeonato consistente nun trazado de 118 km polo Consorcio das Mariñas, incluindo os concellos da Coruña, Cambre, Oleiros, Culleredo, Sada e Mabegondo. A saída neutralizada dábase ás 10 da mañá para o total de equipos que tomaban a saída nunha xornada de bo tempo, de sol, que sen dúbida animaba ao público a chegarse a disfrutar do paso dos corredores polas distintas poboacións por onde faría paso a competición. Os primeiros intentos de fuga chegaban ben axiña, os ciclistas que tentaban probar xa os seus rivais polas rúas de Culleredo. Os ciclistas do equipo Supermercados Freud foron os primeiros en tensar a carreira, animando a outras escuadras para tratar de buscar a fuga de lonxe. Pero os continuos ataques fracasaban ante o alto ritmo do pelotón que marcou 43,7 km na primeira hora. Anxo Lorenzo do Cortizo Anova era un dos que se animaba a meterse en algunha desas escapadas, deixando ver as gañas de pelexa pola proba e conseguía darlle forma a esa fuga no quilómetro 10 desa carreira. Cedo, moi cedo, veríamos agora en que ia quedar esa escapada. O galego, que non dubidaba no arranque, buscaba o ritmo, un ritmo que lle permitise abrir o suficiente para levar a cabo, ou polo menos intentar levar a bo termo esa escapada. Guido formaba grupo do Cortizo capitaneando a grupeta, un grupo de escapados con Iván Venter do Cortizo Anova, Bautista Cancelo do Diputación de León e Martín Fariña do Cambre. Boa sintonía e traballo de relevos á altura do paso dos ciclistas pola poboación de Mera, no concello de Oleiros, despois de deixar atrás a poboación de Culleredo. Traballo de todos os escapados, como dicíamos, nese común interese por levar adiante esta escapada, a que se sumaba tamén o ciclista do Freud, co dorsal número 21, Diego González. Por detrás o pelotón saindo da poboación de Sada e o Cortizo, que non lle interesaba esa fuga, poñía en marcha a maquinaria de equipo para botala abaixo. O mellor xeito, como vemos en imaxe, controlando esa cabeza do pelotón, marcando un ritmo de caza e facendo estirar a toda a grupeta. Visto e non visto o paso dos ciclistas polas rúas, metidos de cheo na estrategia de carreira. O traballo de equipo do Cortizo, que sí que daba os seus froitos e conseguía neutralizar esa escapada. E nada máis dar caza aos fugados, un moi combativo Anxo Lorenzo do Cortizo, que voltaba a tentar escaparse, esta vez sí que o facía con máis éxito. Non ia estar só nesa fuga tampouco desta, a el íanse sumar Abel Franco do Freud, Jesús Nanclares do Cortizo e Jesús Pérez do Diputación de León, este último, o leonés, que sufría neses compases da proba. O pelotón tranquilo rodando o seu ritmo. Un grupo perseguidor que se formaría con 8 unidades rodando a 30 segundos dos escapados. Nese grupo perseguidor, Vicente Alló, o que vemos co dorsal número 11,
o campeón galego Elite 2016, cunha historia de supervivencia peculiar que seguramente algún de vostedes recordará. Vicente Alló foi un dos policías feridos no atraco que tivo lugar en Vigo no ano 2014. E chegaría un deses momentos claves nas carreiras, en marcha xa as estrategias dos directores deportivos. Este era o momento no que Portela, a fronte do equipo Supermercados Freud, mandaba aos seus homes parar cando estaban a piques de contactar cos fugados. Orden de baixar o ritmo e de deixar que a fuga seguise o seu ritmo. Os ciclistas do conxunto Freud, cumprindo coa estrategia marcada polo seu director, mantendo un baixo perfil de ritmo nese grupo e controlando, como ven, a cabeza do pelotón e controlando aí calquera movimento. E por diante, entre os escapados, chegaban as primeiras dificultades. Os dous cortizos que aguantaban ben o envite das rampas da proba. Aí están Nanclares e Lorenzo, que collían ritmo. O grupo perseguidor con homes do Freud controlando que ninguén tentase nada e salvaguardando que a fuga abrise se cabe máis oco. E aí vemos precisamente a Montenegro, un dos homes do Clube Ciclista Freud, controlando os ataques nese pelotón. Chegaría o momento da batalla, os ciclistas con gañas de movimento no grupo. Tentaba o Cristóbal Dios co dorsal 17, con el tamén iría José Carlos Samil, do Freud, Diego González Barreiro, Bautista Cancelo, Jorge Martín Montenegro e Kevin Tarek. O pelotón que seguía o seu ritmo por detrás, recuperando forzas, preparando tamén o corpo para toda a carrera que quedaba por diante. Aí estamos a ver a Samuel González, tamén Samuel Blanco, campeón galego sub-23 no ano 2016. Rodando tamén nas primeiras posicións dese pelotón Martín Lestido, o campeón da Volta a Galicia do ano pasado, do ano 2017. Chega o paso por Carral, no que a proba debía pasar por ese monumento os mártires de Carral, case no ecuador da proba. E por diante os dous cortizos, Nanclares e Lorenzo, que falaban, preparaban o que daba de proba por diante. Bo ritmo dos fugados, boa cadencia de pedaleo nese tramo, aínda acompañados. Por detrás seguían as instruccións de carreira do director deportivo do Freud, dáballe consellos aos seus ciclistas. E Iván Raña, o triatleta que salta do pelotón nun intento de mover o grupo, controlado en todo momento polos homes do Clube Ciclista Supermercados Freud. Aí estamos a ver o esforzo do deportista triatleta do Caeiro, Iván Raña. A falta de 30 km a meta comezaban as complicacións coa subida das rampas do único porto da xornada, o Monte Xalo, que afrontaban en solitario Diego González Barreiro, Jorge Martín Montenegro e Roberto Mediero, o ciclista do Cambre co dorsal número 14.
Por diante, entre os escapados, este home que non pode seguir o ritmo recibe instruccións dende o coche de equipo para que regule as forzas que lle quedan e consiga o máis importante, poder chegar á meta. Os cortizos imparables por diante, rodando a compasados, medindo as forzas e traballando en equipo nesta xornada de, recordamos, o Campeonato Galego de Fondo en Estrada. Aí está o seu traballo conxunto, o seu esforzo. Quedaban 10 kilómetros a meta e levaban unha diferencia de 1 minuto e 15 segundos. Apretaba o cansancio, apretaba tamén o calor para todos. Aquí os escapados, os que estamos vendo, Diego González Barreiro, do Freud, Jorge Martín Montenegro, do Cortizo e Roberto Mediero, o ciclista do Cambre. Sufrindo nesa parte final da proba, ese grupo estirado, marcando o ritmo e desexando xa cruzar esa liña de meta. Últimos compases da carreira e Barreiro recibindo as últimas instruccións por parte do seu xefe, do director deportivo dos supermercados Freud. Xa na liña de meta, carreira de luxo para o equipo Aluminios Cortizo, que copaba as primeiras posicións do podio con Nanclares proclamándose vencedor da proba, seguido de Lorenzo, que se alzaba co título de campeón de Galicia en liña. Aí estamos vendo o abrazo dos dous compañeiros de equipo xa rematada a proba, ben merecido triunfo para os esforzados da ruta, que estiveron escapados á metade da xornada. O terceiro posto foi para Jorge Martín Montenegro, completando un novo triplete do Cortizo Anova no podio, tal como fixese no campeonato de crono 4 días antes. Chegaba Roberto Mediero, segundo clasificado elite, e Diego González, primeiro clasificado da categoría sub-23. Blanco Villar, director do Cortizo, felicitando o campeón galego Lorenzo, que recordamos conseguía o título de campeón galego na xornada deste campeonato de fondo en liña. E boa mostra da nobleza deste deporte o abrazo entre rivais na proba, pero amigos na vida. Nanclares, que recibía o saúdo do seu excompañeiro de equipo, Diego Barreiro, cando ambos militaban en filas do Clube Ciclista Rías Baixas. Continuaban a chegar o resto dos esforzados ciclistas nunha xornada onde o sol e o calor tamén eran protagonistas. Aínda quedaban folgos para esprintar na meta de Culleredo. Pois a carreira desde un principio foi moi rápida, hubo moitos intentos de escapada. Nos intentamos meter xente que sabíamos que podía chegar, xente que está moi ben hora de forma no grupo dianteiro. Sabía que había corredores como tiña o Freud, como tiña o Cambre, que eran corredores que viñen con ganas de disputar este campeonato galego. Nos tiñamos dúas bazas importantes, como era Samuel Blanco e Aser Estevez. Intentei meter por diante xente como Nanclares, que é un corredor que está moi ben de forma ahora, que levou con ela Anxo Lorenzo, que era un ciclista de feito, que ahora mismo pois era un dos que tiña esperanzas nel para poder disputar este campeonato. Encontráronse perfectamente adiante con ciclista do León tamén, en perfecta colaboración, e conseguimos chegar. Aí estaba ese podio de gañadores da proba con Nanclares, Lorenzo e Montenegro, podio copado totalmente polo equipo de Aluminios Cortizo. E aí podíamos ver tamén a foto do campeón galego de fondo en estrada, Anxo Lorenzo. Aí estaban Diego González, campeón galego de fondo na categoría sub-23, Carlos Samil, segundo galego nesta categoría, en terceira posición, terceiro clasificado, Daniel Rodríguez. Son carreiras moi difíciles de plantear porque entre que hai corredores que lles interesa ganar o campeonato de Galicia, despois outros interesa lles gañar a carreira, ao final uns están unha cousa, outros a outra, non vale calquera fuga. Ao final estas carreiras son unha lotería, mesmo gañei eu, pero pude gañar calquer outro compañeiro. E aí vemos como quedaría ese podio da categoría elite co primeiro clasificado, Anxo Lorenzo, tamén con el no segundo caixó do podio o segundo clasificado Roberto Mediero e en terceira posición Cristóbal Dios. Pois metémonos nun corte sobre creo que sobre o quilómetro 14 metros, se non me equivoco.
E nada, o malo que se meteron un par de corredores que non interesaban moito, porque tamén eran élites, eran gallegos, e o equipo tirou a escapada abaixo. Despois, así como tiramos, volvemos a arrancar eu en Anclares. Aí sí que prácticamente estábamos eu e el, sí que nos interesaba tirar para diante con un outro corredor da Deputación de León. E nada, e así hasta que chegamos a meta. Nunca me vi nunha situación así. No equipo tiñamos xente máis fuerte, sabíamos que a escapada tiña que aguantar, porque tamén así desgastábanse os equipos de atrás, sobre todo o Freud. Ao final non foron capaces de botar abaixo e chegamos á meta. Miña moza, aos meus pais, a toda a xente que sempre me está apoiando en todo, e sobre todo ao equipo, a Jesús e a todos os compañeros. Podio total con todos os gañadores nas diferentes categorías nesta xornada. Grazas e saúdos, noraboa a todos os gañadores.